de augas. E a estas horas, señores, parece que a fame xa comeza a apertar, verdade? Como a todos os días na revista entramos na cociña para darlles algunhas das suxestións culinarias máis apetitosas. Hoxe imos ao restaurante Los Abetos en Nigrán, onde xa está a nosa compañera Mónica Fernández agardándonos. Mónica, moi bons días, contanos. Ola, compañeiros, moi bons días a todos. Hoxe estamos no restaurante Los Abetos, no concello de Nigrán. Está ubicado nun lugar privilexiado, moi preto das praias, e a tan só 15 kilómetros de Vigo. Estou acompañada polo seu cociñeiro, Luís. Ola, Luís, moi bons días. Ola, bons días. O restaurante foi inaugurado no ano 1982, leva 30 anos desde a súa apertura, xa pasaron 30 anos. Luís, contanos un pouquiño cales son as especialidades deste restaurante Los Abetos. Ben, principalmente é un asador argentino. O noso principal produto é a carne cochinillo e cordero. Tamén temos primeiros pescado, tamén traballamos moito pescado da zona, boa calidad. Os acompañantes que primeiros ensaladas que son necesarios, non, para ter unha boa velada. Creo que hai un prato estrela, non? Que é a preparación da carne e o ruedo, non? Contanos un poquinho en que consiste este prato. Sí, eso é, bueno, este é a forma de prepararla en Argentina. Entonces, bueno, é os cochinillos e os corderos fanse ao espeto, que é aberto e ao redor das brasas durante 4 horas se asan lentamente. É a forma de preparalo na Argentina. O jefe trasladou aquí. Bueno, é un plato principal, non? A xente gustalle moito. Traballamos moito eso. Creo que, ademais, os comensais, aquí neste restaurante hai 5 salóns, e dende un deles os comensais poden ver como se prepara esta carne, non? Efectivamente, o ruedo, as brasas están á vista do público, detrás dunha cristaleira. Poden ver perfectamente todo, como se prepara, como os cociñeiros traballan, cortan o produto e preparan nos platos. As carnes son realmente o produto non máis o que abunda nos pratos. Sí, o produto estrela é a carne de boi principalmente. A carne a mellor calidade, por suposto, pois acompañado dos mellores viños, dos mellores peixes. Sí, porque creo que tamén tendes unha adega onde hai unha ampla variedade de viños. Sí, temos unha bodega bastante importante, con moitas referencias, casi máis de 400 referencias, tanto nacional e internacional. Bueno, xe imos preparar 2 pratos. Luís nos vai preparar 2 pratos. Contanes cales van a ser esos pratos. Ben, vamos a facer un solomillo de boi con unha guarnición dun risotto de boletus. Despois un postre que vai ser unha tarta de queso semifría con mermelada de arándanos. Bueno, pois nos volvemos nuns minutos para a elaboración destes pratos, pero xa dentro da cociña do restaurante Los Abetos, aquí en Nigrán. Pois nada, aí estaremos todos. Moitísimas grazas, Mónica.